Actualidade semanal en 140 segundos. Actualidade. O Parlamento de Galicia celebrou o debate sobre o Estado de Autonomía, no que Alberto Núñez Feijóo garantiu estabilidade e novos apoios a mozos, familias, innovación e medio ambiente ante a parálise e as incertezas nacionais. Non debemos agardar a que remate a próxima década para que o 100% dos rapaces galegos saian das escolas públicas dominando unha terceira lingua, ademais do galego e o castelán. Preparados para o mundo digital, formados nas áreas máis vanguardistas e co reforzo nas materias que o precisan. A partir do primeiro trimestre do ano 2020 garantiremos que a educación infantil de 0 a 3 anos será totalmente gratuita para todas as familias galegas a partir do segundo fillo. Pido o apoio para solicitar ao próximo Goberno Central un paquete de medidas urxentes para poder dotar o sistema dun número de profesionais suficientes. Mellorar a rede nacional e as sinerxias no estudo das novas enfermedades e dos novos desafíos sanitarios, así como aprobar na primeira parte da próxima legislatura un novo sistema de financiamento viable. E plantexaremos un novo paquete de impulso fiscal ao rural, tanto directamente nos tributos que dependen de Galicia, como solicitando ao Goberno Central que faga o propio nos impostos estatais. A maior rebaixa para agricultores, gandeiros e silvicultores feita nunca que converta a Galicia nunha referencia de dinamización fiscal no rural. Ademais das numerosas medidas anunciadas, o presidente confirmou que a Xunta volverá a presentar presupostos para 2020, a pesar do bloqueo a nivel estatal, asegurando que a nosa comunidade funciona e non vai pararse. Se o obxectivo de todo o goberno é deixar as cousas mellor do que estaban cando chegou, humildemente creo que estes datos reflicten que, pola nosa parte, este obxectivo está cumprido. A Galicia de hoxe está moito máis preto da Galicia que queremos a maioría dos galegos que a Galicia do 2009. E porque eu tampouco me conformo co xa conseguido, con máis ganas e con máis ilusión que aquel primeiro día de hai 10 anos, o meu compromiso con Galicia tamén está máis vixente que nunca.